no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damoslle a benvida a este último informar do mes de xuño no que abordaremos, como non, os prezos das sardiñas na véspera de San Xoán. Falaremos tamén da veda da centola e do superávit con que vende pechar as contas a Confraría de Rianxo. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Iniciada a veda da centola, toca facer balance moi positivo, sobre todo no Grove, que foi o punto de venda máis importante de Galicia, xunto co Porto da Coruña. A boa xestión dos últimos anos traduciuse no superávit das contas da Confraría de Rianxo. Tras unha campaña marisqueira moi rendible, o Pósito pechou o exercicio con 11.000 euros de excedente. A Consellería do Mar e a Galcari asinaron un convenio de colaboración para seguir dinamizando a construción de embarcacións en madeira. Na véspera da noite máxica de San Xoán achegámonos ata as prazas e as lonxas para coñecer se hai sardiña e a que prezo vai. Lonxe quedan os prezos desorbitados de ata 15 euros os que chegou a sardiña na véspera de San Xoán en anos anteriores. Había moito tema de especulación, mayoristas que compraban moito para mandar para fora, entonces claro, pagaban moi cara a sardiña, chegou a estar a 22 euros o kilo, pero isto para aquí é imposible, nós non podemos competir con esos precios. E a xente, claro, rehuye de comprala este ano, como se mantén a un precio asequible, bueno, a xente vaina comprando. Hoxe a verdad que vendemos moito porque temen que mañán poda subir, sabes? E a xente está comprando. Desta volta, o prezo do kilo rolda os 5 euros. En principio sí está vendo sardiña, nós hasta agora non tivemos ningún problema para comprala todos os días. Este ano, a verdade é que os precios hasta agora estánse mantendo bastante ben, como vendemos diariamente, a 5 euros o kilo. Bien de precio, sí, va bien de precio. Os mercados están abastecidos xa que hai sardiña en abundancia, motivo polo que non se encareceu. Normal, igual que todo o ano, máis ou menos. Non hai problema ningún, ni creo que suba moito. Ou moito ou nada, prácticamente. Aínda que moitos prefiren agardar o propio día da sardiñada, outros máis previsores facían acopio esta mañá de varios kilos de sardiña ante o temor de que poida subir. Pouco a pouco, pero sí, xa se notou, xa se aumentou un pouquinho a venta. Esperar hasta o último día, porque non saben se vai ir moi caras e entonces están hasta o último día esperando. Suba que os praceiros consideran bastante improbable. Comezou a veda da centola tras unha campaña moi positiva, especialmente para o Porto do Grove, que se convertiu no principal punto de venda xunto co Porto da Coruña. Desde as 0 horas do sábado, a centola está oficialmente en veda nas provincias da Coruña e Pontevedra e non poderá pescarse nin comercializarse ata o 13 de novembro. Esta campaña da centola deixa en Galicia cifras récord nas lonxas no tocante aos ingresos, superando os 3,54 millóns de euros, o mellor dato dos últimos 16 anos na comunidade. Uns prezos elevados que compensaron unha baixada nas descargas. As 246 toneladas de produto supoñen un 21% menos que hai un ano. E se falamos de cifras, no caso da centola, temos que falar do Grove. No Peirao Meco principal da provincia, a centola marcou un prezo máximo de 45,5 euros o kilo. Neste porto ingresaron desde que comezou a campaña o pasado novembro 736.000 euros pola venda de 39 toneladas de crustáceos
Palacio, repetindo unha vez máis como o punto de venda máis importante de Galicia xunto co Porto da Coruña, que chegou a 759.000 euros tras despachar 75 toneladas. Tamén cabe destacar as cifras do Porto de Ribeira, os 490.000 euros que deron de sí as 35 toneladas capturadas. O Cambados, que pecha a lista das 5 principais lonxas, chegando aos 329.000 euros coas súas 17 toneladas. Estes son datos dunha campaña que remata. A partir das 0 horas do luns 13 de novembro volverá o marcador a cero e a centola volverá a verse nas nosas lonxas. 11.000 euros de superávit. Este é o resultado das contas da Confraría de Rianxo, froito da súa boa xestión e dunha máis que positiva campaña marisqueira. O plan de xestión desenvolvido pola Confraría de Rianxo dende a entrada da nova directiva comezou a dar os seus froitos. Unha maior flexibilidade na explotación e comercialización dos recursos, unida a unha máis que positiva campaña marisqueira, traduciuse nun superávit de 11.000 euros nas contas do pósito. É a verdad que vindo dos anos anteriores que viñamos acarreando pérdidas continuamente, este ano tuvemos un superávit, foi pouco, pero bueno, tuvemos un pequeno superávit, gracias sobre todo tamén á gestión dos nosos bancos marisqueiros. Traballamos de outra forma diferente, aquí traballábanse os 6 meses e todos os días. O ano pasado traballábamos 4 días, en temporadas que víamos que cotizaban ben o que a ameixa, subíamos os kilos, traballábamos según o precio. Baixábamos kilos ou cerrábamos cando baixaba dun precio máis ou menos que tiñamos patado o cabildo e subíamos kilos cando non baixaba dun precio. Queras ou non, a pouca produción que se pode ter, sacalle moita rentabilidade, sí. Iso foi gracias a esa gestión. E gracias tamén un pouquiño a que apareceu un pouco de berberecho este ano, a verdad, que nos lombos. Esta boa situación económica permitiu ademais concluir o ERE temporal que afectaba ao persoal da confraría. O ERE acababa só para vigilantes, o que fixemos aos vigilantes sacouse o ERE, pasaron a cobrar o que é o 100%, bueno, que antes cobraban igual, de diferente forma, pero bueno, sacouse o ERE porque chegamos ao tope marcado que eran 3.400 millóns. O que fixemos foi unha reunión de Xunta Xeral, ou polo menos eu pensaba e falei que a secretaria tamén era o máis lógico de facer, como elas este ano ainda que tiña a reducción de jornada, o que solicitamos á Xunta Xeral é que se acaba o ERE acaba para todos, non acaba só para un sector e para outro non, porque ao fin e ao cabo todos somos responsables da gestión, uns máis, outros menos, pero se aquí vamos todos a un, ou senón ou mollámonos todos ou non se molla nadie. Solicitamos á Xunta Xeral da Cofradía a anulación do ERE para esa parte de oficinas e máis de lonja, aceptárono e sacamos o que é o ERE, que aí está o beneficio que tuvamos este ano, que, a ver, non foi moito, foron 11.000 euros. Ademais do remanente con que conta o pósito, cabe destacar o investimento de 40.000 euros destinados á rexeneración de parte dun banco marisqueiro para mellorar a súa produtividade. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A rexeneración dos lombos do Ulla é unha das principais preocupacións dos patróns maiores de Arousa. Nesta reivindicación teñen o apoio do PSOE. O secretario xeral dos socialistas galegos visitou a zona para coñecer de primeira man o estado deste banco. O voceiro do PSDG-PSOE, Xoaquín Fernández Leiceaga, pediu en Rianxo maior implicación da Xunta no deseño dun plan de xestión de recursos marisqueiros na ría de Arousa. Fixo durante unha visita aos lombos do Ulla, aonde acudiu en compaña de varios patróns maiores e representantes de confrarías arousás, para analizar alí a caída da produción nesta zona de libre marisqueo. A Xunta tiña que implicarse para que o plan de xestión dos recursos que lle demanda as confrarías pudera facerse en boas condicións. Hai que ter en conta que esta é unha ría que ten
un número moi importante de confrarías que teñen que porse de acordo e a administración non pode ollar para outro lado e deixar que se empantane un proceso necesario, non? Ten que implicarse e ten que poñer sobre a mesa recursos para que esta explotación dunha das principais fontes de riqueza que ten Galicia poida facerse nas mellores condicións posibles, xenerando renda, xenerando riqueza, xenerando emprego para esta comarca. No encontro mantido en Rianxo, Fernández Leiceaga aludiu tamén á necesidade de que se extremen os controis de contaminación na ría e que se actualicen os estudos sobre a productividade marisqueira na zona, xa que os últimos foron realizados hai xa 15 anos. Eu creo que non pasaría nada porque se volvan a facer estudos adaptados á actual circunstancia e que se teñan en conta pois, as opinións daquela xente que está todo o día nesto e que, por tanto, sabe cales son as consecuencias, non? Eu creo que a Consellería debía tomar nota e volver a encargar, digamos, con toda a fiabilidade, novos estudos que permitisen ter en conta tamén a opinión das confrarías. Máis duro se mostrou o patrón maior rianxeiro Miguel Ángel Iglesias, que enxunto ás patroas maiores de Vilanova e Cabo de Cruz, María José Vales e Raquel Soto, respectivamente, acompañaron o voceiro socialista na súa visita aos lombos do Ulla. Iglesias reclamou actuacións urxentes para mellorar a productividade dos lombos e, por extensión, a de toda a ría, da que viven, segundo el, moitas familias. Un proxecto un pouco ambicioso, pero non viable nin que fora económicamente costoso, ao contrario, eu penso que o que propuxemos é moi viable, é de costoso nada, que incluso o que é o dragado dos lombos sería casi gratuito, como quen di, o malo que o interés que hai é nulo sobre isto, e o que estamos vendo é unha deixadez da Consellería sobre as zonas de libre marisqueo. A ría da Arosa é a ría máis importante que hai en Galicia, xunto ca de Noia. Se non miramos polo como dixían eles antigamente o pulmón da ría, que é os lombos do Ulla, eso que está claro que a intención que hai é a que teñen, a agricultura pura e dura, a ver que non sea rentable isto, porque o exemplo está que na cofradía de Rianxo pasamos de facturar 7 e 8 millóns, como se facturaban antigamente, a 3 millóns. Son 4 millóns de euros nunha cofradía sola que se deixaron de facturar, que se logo se di. E aparte que no inverno moita xente da cofradía marcha para outros bancos marisqueiros como a Noia, como a Ribeira, para poder gañarse un sueldo e poder vivir. Eso quere dicir moitas cousas. A min os datos que me sacan eles non son reales. O que hai que vivilo o día a día é estar aquí nos portos e mirar como vive a xente. Que a verdade que a día de hoxe vive moita miseria. O patrón maior rianxeiro lamentou tamén que a campaña do ano que ven vai estar condicionada tamén pola escasa productividade, polo que, segundo el, será novamente un ano perdido. É que esta campaña está perdida, porque polo que estamos vendo nos muestreos que se están facendo para cima, no Buído non están encontrando nada. O patrón maior de Puebla foi a mostrar a Cabío para encontrar 100 individuos de talla pequena, de por debaixo de 35, costoulle hasta as 2 da tarde. Desde as 9 da mañán. Iso quere dicir todo, cando outros anos se encontraba a media hora. A Asociación Galega de Carpintería de Ribeira e a Consellería do Mar veñen de asinar un convenio de colaboración para seguir impulsando a construción naval en Madeira. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, e o presidente da Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, Ramón Collazo, foron os encargados de asinar o convenio de colaboración entre ambas as dúas entidades, que posibilitará a realización de distintas actividades de dinamización e fomento da construción de embarcacións en Madeira. No acto que se desenvolveu nas propias instalacións de Asteleiros Catoira, situado no porto de Rianxo, participou tamén a conselleira do Mar, Rosa Quintana, quen destacou a importancia do acordo, non só polo aspecto económico, senón máis ben pola necesidade de seguir apostando por esta forma de traballo artesanal e respetuosa co medio ambiente. Xa non é tanto a importancia económica que ten en si mesma o convenio e que pretende botarvos unha man para axudarvos nesa labor tan desinteresada que facedes na defensa deste patrimonio e na promoción tamén dunha forma máis de traballar e de entender Galicia. Nos, dende a Consellería, queremos axudarvos, queremos que esta maneira de facer as cousas que venden de tan antigo non se perda. Me daba un pouco de pena que comentaba Gerardo que xa casi non quedan persoas que se adiquen a este traballo, temos que entre todos buscar ese punto de responsabilidade de promocionar esta actividade, de facerlle transmitir a toda a sociedade o importante que é este tipo de construción, porque eu creo que
simplemente con dar dous datos, e é a Galcari, que sodes apenas 20 socios, tendes uns postos de traballo directos de unhas 100 personas, unhos indirectos de 500 personas, estades intentando manter unha forma de ser, unha forma de traballar. Creo que non hai nada máis respetuoso co medio ambiente que a madeira, e tamén que as novas tecnoloxías indudablemente vos van a axudar a darlle máis vida útil a estas embarcacións, e eu creo que todos debemos de sumarnos a esa aposta que estades a facer. Dende a Galcari agradeceuse a achega da Xunta, uns 28.000 euros, que serán destinados á organización de diferentes eventos promocionais da carpintería de Ribeira, como o congreso que vai ter lugar o próximo mes de outubro en Rianxo, sobre a construcción naval en madeira. E nesas xornadas que faremos alá polo mes de outubro, seguramente tocaremos 4 puntos básicos da nosa actividade. Por exemplo, a defensa, unha vez máis, do regulamento que estamos a defender, tamén ensalzar as condicións ecolóxicas e respetuosas co medio ambiente dos barcos de madeira, tanto na súa construción, no seu uso e incluso no seu posterior despezamento. Posiblemente habrá outra ponencia máis sobre innovación, ben sexa sobre composites e produtos de conservación e protección da madeira ou de acabados. E, por último, seguramente faremos unha ponencia máis que irá sobre a defensa e salvagarda que fan cada un dos nosos talleres sobre o patrimonio marítimo flotante, esa defensa a ultranza que facemos. Ramón Collazo tamén aludiu á necesidade de seguir apostando pola competitividade do sector, co impulso do regulamento actualmente en marcha, para conseguir un selo de calidade da construcción da carpintería de Ribeira Galega. Fomentaremos a competitividade do sector con un impulso do regulamento que está en marcha de construcción naval en madeira, un regulamento que debemos intentar conseguir con entrevistas ca Dirección Xeral da Minería Mercante e que dé amparo tamén a un sello, a unha marca de calidade de construcción da carpintería de Ribeira Galega. Tamén abogou porque os barcos de madeira non teñan que verse obrigados a pasar por máis controis que os construídos con outro tipo de materiais, algo que dende a Galcari consideran discriminatorio para o sector. Os barcos de madeira veñen sufrindo unha discriminación de un tempo a esta parte, que é a seguinte: contan ca obligación de unha varada anual e un recoñecemento en seco por parte das capitanías. Non estamos de acordo nese... Esta puntualización faise con respecto ao material, e a noso xuízo eso non debe estar basado no tipo de material no que está construído, sino que debe estar basado no estado do barco. Habrá barcos que necesiten ese reconocimiento anual, e habrá barcos que son novos e están en perfecto estado e poida pasar o mismo tempo que con outros materiais. Non pedimos ni máis ni menos, que teñan o mismo reconocimiento que os outros. A Asociación Galega de Carpintería de Ribeira está formada por un total de 16 empresas de construcción naval en madeira, que aínda seguen operativos na actualidade en toda Galicia, sendo a súa principal finalidade a dinamización económica e productiva da construcción naval en madeira e a protección e preservación do seu valor como parte viva do patrimonio marítimo, cultural e etnográfico. Deporte, solidariedade converxerán na primeira travesía a nado Illa de Rúa, organizada pola Asociación Española contra o Cancro. Con toda a información desta proba que se celebra este domingo, despedimos o noso informar desta semana. Estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora, aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. As instalacións do Náutico de Ribeira foron o lugar escollido para a presentación da primeira travesía a nado Illa de Rúa, unha cita deportiva organizada pola delegación local da Asociación de Loita contra o Cancro e o Club Natación Ribeira. Diciendo a Juan Carlos Brión, él fue el que tuvo la idea de venir junto nuestra exponiéndonos la posibilidad de organizar esta travesía a nado. Nosotros creemos fielmente que en breve esa será una nueva modalidad deportiva, la de aguas abiertas, porque realmente tenemos el entorno perfecto para poder presumir y para poder realizar este tipo de pruebas y poder fomentar este deporte. Precisamente el Club Natación se encuentra en estos momentos en una competición internacional de aguas abiertas. En Ribeira vamos a empezar a fomentar todo esto desde edades mucho más tempranas.
porque el entorno no puede ser mejor para realizar esta actividad. A proba terá un percorrido de preto de 2,5 millas de distancia. Está prevista unha participación duns 100 nadadores. Es una prueba que es simbólica desde el Faro de Rúa, que tiene un recorrido de casi 4 kilómetros con 400, unas 2,5 millas aproximadamente para recorrer, y la intención es salir el día 25 desde un catamarán, desde aquí, desde el Club Náutico, son las 9:30 de la mañana. Se desplazarán allí los participantes, aunque teníamos previsto un cupo máximo de 150 participantes para más o menos garantizar su seguridad, ahora mismo tenemos casi completadas 100 plazas, ¿no?, de participantes. La salida será sobre las 10:30, nunca se va a pisar la isla de Rúa, sino que el de catamarán va a dejar a los participantes, que deberán llevar todos neopreno, justo frente a la isla. Se va a trazar una línea imaginaria, desde allí se dará la salida y discurrirá en línea recta hasta el espigón de la entrada del Club Náutico de Ribeira. Tamén colaboran coa proba outras entidades, como é o caso do Club Náutico e Deportivo Ribeira ou o propio Concello. Para mí es un honor que se celebre aquí esta presentación, no solo porque el Club Náutico Deportivo Ribeira, como bien dice el nombre, está para fomentar los deportes, pero también la cultura, temas sociales, en todo lo que sea. Y la Asociación de Lucha contra el Cáncer Española de Ribeira, yo creo que puede estar orgullosa por la colaboración de todas las asociaciones, instituciones, entidades bancarias que apoyan este tema, que no es más que juntar un poco de dinero para seguir investigando contra esa enfermedad que tantas personas mata hoy en el mundo. Aparte de ser una prueba maravillosa de natación y en un entorno fantástico, pues lo más importante es el símbolo y lo más importante es lo que representa y a quién va a ayudar. Yo hoy me quiero acordar sobre todo de Juan Carlos Brión, que ha sido el promotor, conjuntamente con la Asociación Española contra el Cáncer, ha sido el promotor de esta prueba y es una pena que hoy no puede estar aquí, pero bueno, pues por compromisos de diversa índole hoy no puede estar con nosotros, pero ha sido realmente el que ha montado esta prueba y bueno, y a partir de aquí un poco con toda la colaboración, como siempre, de las instituciones, ¿no? Para un concello e para un alcalde, de verdad que son momentos de satisfacción e de orgullo estar a presentar este tipo de probas, non? E ademais ese hermanamiento entre o mundo da solidaridade, o mundo do asociacionismo co mundo do deporte. Por un lado, a Asociación Española contra o Cáncer, que aquí en Ribeira pois é unha asociación activa que sempre está presente en todos os ámbitos na vida social do noso concello e que tanto axuda as familias que están a sufrir esta enfermedade e, polo tanto, todo o que poda traballar eu creo que sempre vai a ir en beneficio do paciente, das familias e por eso a nosa felicitación. Na xornada previa á travesía celebrarase tamén unha conferencia de José Rivera Lamigueiro, director técnico do Club Santolaya de Gijón. É unha charla coloquio con deportistas locais con experiencia internacional na disciplina de augas abertas, como é o caso de Iván Brión, Manuel Davila ou Manuel Tomé. Dende a organización quixeron agradecer tamén a todas as entidades que colaboran coa travesía, así como tamén o artista local Abraham Benítez e a Asociación Ámbar, creadores do trofeo Recreación da Illa de Rúa, que lles será entregado aos gañadores da proba. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.